cando este canai miramos a ver se mama, porque eu teño pinta, dame a pinta que ese cabrito non está a mamar. Hasta ahora mamou. Que non mame da hora para diante é outra cousa. Vamos, míralo. Sí. O outro xa se estirou, mira. Xa estirou a pata. Bueno, mellor, porque así quedalle un solo á cabra. Tamén tes razón. Pois mira, Elena, eu mirando o texto disto aquí, íballe pedir un favor. Aló. A ver se me podera deixar unha corte así como esta para deixar os cabalos esta noite. Como xa vamos deixar? Que non aí nunha corga. Aí fora quedan ben. Bueno, tes finca con erva para que poidan comer. Malo será que non me deixes meter aquí os cabalos, que aquí ha de facer frío ahora. Oxe, pa monte, pa cago xoli. Pois Depois van o lobo cómenolas. Díxome tua muller que... No, a miña irmá. Hostia, temos que falar. Díxenlle que iba a deixar os cabalos hoxe aquí, quedou con vos e botei unha man a subir algo de leña e a guardar as ovellas. E tú quedas aquí? Pero non hai cama, te que dormir dos cabalos. Bueno, negociámoslo, a ver, ela dixo que malo sería. Se hai pos cabalos, vale. será que non hai para mí. Pois, che dixo ela, máis lá que non haxa, pousada para ti, hombre. Pois veña, vamos meter as ovellas que mira o can como que recollelas xa. Toma, ven, Tan os años dentro a chamar polas nais. Dela. Onde as metes, Juan? Espera que che abre. Mira os años como chaman por elas. Ahora xa va, ten cuidado que me te tiran, arrímate aí, arrímate. Así. Vamos, monta no carretillo que xa te levo para baixo montado. Xa nos pedía falta. Pero mira, levas unhas botas máis boas que Dios, eh? Sí, este viñeron do lonxe. Que logo. Se souber onde viñeron, son coruñesas. Ah, sí? Entón sempre un primo dali, dixo, a mí non me valan se non tiroas. Dixo, hostia, non as tiros, que hai que pónse todo. Aí tes as pitas? No, ali. Ah, vamos para cá. Sí. Esta é a palleira, tes unha palleira moderna. A ver, Luqui. Luqui, tú tamén axudar moito, querido. Ai, ben axudas. A ver que erva tes aquí. Será erva de montaña, boa? Erva buenísima, No, esta unha. Esta outra. Tira aí. Que non se manca. Cantas queres levar? Dúas. Levamos unha pa subir e a outra pa os cabalos. Ou non lle chega un aos cabalos. Chega yo, como non lle vai chegar? No, se non levamos, vai. No, está ben así, eles son bons de manter. O Luqui. Vamos, Luqui, vamos. E vamos pa a viña, había 5 horas de camiño, e levamos todo no cabalo. E levábamos 5 horas o camiño. Carallo. Ahora xa non queda do de antes. Que va. Nin xente, nin a virgen. E pasa o seguinte. Todo é unha bajandería. E todo o que hai de antes, moita xente non aprecia. Nada. Non lle dá aprecio. Aguántame ti aquí, que traio os cabalos un segundo. Non. A cosa está crítica. Que ti estamos aquí no carretillo. Ai, isto mato o rapaz. Ai, mira para ali, para a cámara, mira. Así. Sabrás. E parimos ali na televisión. Sabrás. E por hoxe xa os metemos arriba na corte. Eu mismo. Mira, espera. Foi o carretillo. Están entrenados. Aí van eles solos. Xa veñen detrás nosa, claro. Manda hostia. Oh, can't you see? You belong to me. Sí. Alá, aquí ten boa vida. Sí. Voulle botar a alpaca aí nos pesebres e xa quedan soltos. Sí, onde queiras. Eles aquí están de maravilla. Toma. Bueno, no pesebre eles comen ben. Ponlle E así non aciscan. Por eso. Carallo. Están aquí de maravilla hoxe. A erva é boa, É boa. Sí. Porque é fina. Sí. Pois moitas gracias por buscarlle a cuadra pos cabaliños, para Grelo, para Farruco, por darme de cenar e por deixarme dormir. E ahora xa son horas, eu se quero descansar, eh? Claro, eu tamén te estou canso. Eu se fora ali á tua terra, pois tamén me recibirías de boa gana, non? Non teñas medo que... Ahora que nos conocemos. Inas de virte a buscar un día no coche. Pois, estejas tamén. E vides alá.
Bueno, pois se non vos parece mal, eu vou dormir xa. Vale, Vou pa cama. Vale. que eu tamén logo ir. Vamos a ver un brindis para dormir de vía. Veña, toca, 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 que toque, que toque. Que toque. Sí. E a camarera que levante isto que hai que ir á cama. Bueno, pois día bastante intenso hoxe. Os cabalos están perfectos, gracias á hospitalidade de Elena, de seu irmán. E nada, o plan para mañá vai a ser xa baixar hacia Vilariño, hacia a zona de Viana, que supoño que será suave, creo que aí vou coller pouco monte, porque será toda unha carretera general. Xa chegar a esa zona, a ver que pasa por alá, e xa nos queda pouco para rematar despois en Cepedelo, en esa aldea de montaña tamén, que é o pobo habitado máis alto de Galicia, con ese dato tan curioso. Pois nada, voume deitar, descansar xa, e xa mañá vos sigo contando. Veña, hasta logo.